Hola, probando, probando. Hola, hola.
Empezo. Ahora. Hola. Bo día. Son David, alumno do segundo ano do ciclo superior de asistencia a dirección. Douvos a benvida á celebración da 12ª edición do concurso Lucos Intercentros, neste salón de actos que nos permite acoller ao alumnado de todos os institutos participantes. Como xa sabedes, este concurso está organizado polo alumnado do ciclo superior de asistencia a dirección e participan estudantes de primeiro de bacharelato dos 7 institutos públicos da cidade. Este concurso pode ser visto en directo na canle de YouTube do Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo e na web do IES Muralla Romana. Comeza aquí o 12º concurso Lucos Intercentros. Recibimos con un forte aplauso aos equipos. Ángel Fole, do IES Ángel Fole. Leiras, do IES Leiras Pulpeiro. Escentia Liberat, do IES Lucas Augusti. Muralla Romana, do IES Muralla Romana. Ollos Grandes, do IES a Nosa Señora dos Ollos Grandes. San Xillao, do IES San Xillao. Xoán Montes, do IES Xoán Montes. Desexo-vos boa sorte a todos e a todas. Antes de que damos inicio ao concurso, gostaríame facer mención especial a todas as persoas que o fan posible ano tras ano. Agradecer a colaboración e a axuda prestada polo profesorado e equipos directivos dos diferentes departamentos didácticos de todos os institutos participantes. Un aplauso, por favor. Polo profesorado e alumnado dos ciclos formativos da familia de Administración e Xestión, de Informática e de Imaxe Persoal do IES Muralla Romana. A Enrique Cabañas, responsable de edición digital. O equipo directivo, persoal non docente e colaborador fotográfico do IES Muralla Romana. O profesorado e alumnado da Escola de Imaxe e Son da Deputación de Lugo. As persoas que posteriormente farán a entrega de premios. A todas aquelas persoas que traballaron nas edicións anteriores para que puidéramos chegar a esta 12ª edición. E, por suposto, aos 21 participantes que veñen representando aos seus institutos.
Hoxe tamén nos acompaña o delegado da Xunta de Galicia en Lugo, don Javier Arias, que nos quere dar a benvida a este edificio que é a casa de todos. Bueno, bo día a todo o mundo. A verdade que é fantástico ver estes magníficos salón de actos pois casi cheo para esta actividade que creo que é magnífica, esta 12ª edición para pois esta xornada de convivencia entre moitos centros da cidade neste concurso que veo pois moita actividade, moita emoción pois nos compañeros que están animando, pero caras de responsabilidade en aqueles que van a participar e isto está moi ben. Así que espero que, bueno, desexo moita sorte a todos, que vaya ben este torneo na 12ª edición, que creo que está Pilar, que me comentaba Alberto antes, que foi un pouco a impulsora, xa xubilada creo, pero a impulsora desta actividade, así que creo que un forte aplauso tamén para Pilar, porque grazas a ela, pois hemos chegado a él. Estela, perdón, Estela, que está aí está Estela, perdón. Que grazas a Estela por esta actividade. Tamén comentábamos antes que este salón de actos foi pois recinto da graduación do ano pasado, espero que tamén sexa deste ano, de IES Muralla Romana, o gran impulsor, tamén pois felicitar por esta actividade, tamén de outros moitos centros que están aquí na cidade de Lugo, así que esperemos pois recibiros. Sabedes que a Xunta de Galicia, como ben decía o noso mestre de ceremonias, pois está aberta para todos, hai multitud de trámites que faredes aquí, e supongo que tamén pois esa universidade gratuita que é moi importante, moitos de vos pois seguiredes ao futuro. Así que nada máis, espero que tenades moita sorte no concurso, que gaño mellor. Eu intentarei estar ao final na entrega de premios, así que nos veremos a última hora da mañá. Moitas grazas e moita sorte. Moitas gracias polas súas palabras. Un aplauso para todos. O concurso estará presentado polas miñas compañeiras do ciclo superior de asistencia e dirección, Sabela e Jennifer. Deamos a benvida a Sabela. Bueno, hola, bos días a todos. O meu nome é Sabela Loureiro e, vou ser a presentadora da primeira parte do certame. En primeiro lugar, vou recordar un pouco como é o protocolo de funcionamento. O concurso vai constar de 7 eliminatorias, 3 de cuartos de final, 2 semifinais, terceiro e cuarto posto e, por último, a gran final. O procedimento en todas elas é o mesmo. Plantéxanse 10 preguntas sobre distintos temas. En primeiro lugar, nas vosas pantallas e na pantalla que ve o público, aparecerá o tema. A continuación é pregunta e decidido as 3 posibles respostas. Procederei á súa lectura e, cando diga tempo, non antes, dispoñeredes de 15 segundos para que a persoa que manexe o rato pulse a resposta que consideredes correcta. Se a resposta foi correcta, o marcador sumará 10 puntos. Se foi incorrecta ou non se respondeu, o marcador permanecerá invariable. Se ao final da eliminatoria os dous equipos estivesen empatados, o procedimento de desempate é o seguinte. Unha persoa da organización acercaravos un pulsador a cada equipo. Se vos vedes na necesidade de utilizalo, non é necesario que lle dades con moita forza, xa que son sensibles e non é preciso darlles un porrazo. Aparecerá de novo un tema. Aparecerá... Sí, non? Vale. Aparecerá de novo un tema, unha pregunta e 3 posibles respostas. Cando eu diga tempo, e non antes, porque o que faga perderá a oportunidade de responder e darlle ao equipo contrario, o primeiro que impulsar será o que teña a quenda de desempate. Non esquezades que a resposta ten que ser marcada no ordenador. Pódense dar 3 circunstancias. Que o equipo acerta a resposta. Neste caso, o equipo gañaría a eliminatoria. Que o equipo non acerta a resposta, polo que hai rebote para o outro equipo e de acertar proclamaríase vencedor da eliminatoria. Ou, por último, que ningún dos dous equipos acertase a resposta. Neste caso, repetiríase o procedimento cunha nova pregunta. Por outra parte, a organización deste concurso pon a vosa disposición unha persoa, que será a vosa guía ao longo de toda a mañá. Elas serán as que vos indiquen por onde tedes que entrar e sair do escenario. O día 13 de xaneiro, ás 11:30, houve un sorteo público para decidir que equipos participan en cada unha das eliminatorias de cuartos de final. O equipo gañador da última edición foi o IES Muralla Romana. Isto supón, segundo as bases, que o equipo que representa este ano a este instituto pasará directamente á primeira semifinal.
Por último, pregamos ao público que apague os seus dispositivos móviles e que garde absoluto silencio mentre os equipos están pensando respostas. No caso de que alguén do público, sen querer desa resposta, veríamos obrigados a anulala. E por último, aínda que este permitido salir do salón de actos durante todo o descanso, é importante poder comezar a segunda parte do concurso ás 11:30, polo que agradeceríamos a vosa máxima puntualidade. E dito isto, damos comezo ao concurso. Moita sorte a todos. Gracias. Concursan, en primeiro lugar, Oías Nosa Señora dos Ollos Grandes e Oleiras Pulpeiro. Hola. Uy, perdona. Sí. Vamos a sacar unha foto, vale? Estades listos? Sí? Ben, pois un pouco de silencio, por favor, para que se poidan concentrar. Imos alá. O tema da primeira pregunta é o mundo actual. E a pregunta di: o termo inflación fai referencia a... E as opcións son: A, a subida dos prezos; B, a subida dos salarios; ou C, a subida do Produto Interior Bruto. Tempo. Guardamos silencio, por favor. Ben, vemos que os equipos están de acordo na resposta, a ver se están no acertado. Efectivamente, moi ben. Suman 10 puntos cada un. Moi ben. Sumades 10 puntos cada un. Imos ca seguinte. E o tema é bioloxía e xeoloxía. E a pregunta di: a eutrofización, A, é o enriquecemento da auga con nutrientes producindo a proliferación de algas; B, produce un aumento da biodiversidade; ou C, enriquecemento do medio terrestre con nutrientes procedentes dos fertilizantes. Tempo. Vemos que outra vez están de acordo na resposta. A ver se é así. Pois non. Bueno, non pasa nada. Queda igualmente invariable o marcador, así que continuamos. O tema da seguinte pregunta: o mundo clásico. E a pregunta formúlase: cal das seguintes linguas non é filla do latín? A, éuscaro; B, catalán; ou C, rumano. Tempo. Guardamos silencio, porfa. Unha vez máis coinciden, a ver se esta vez acertan. Efectivamente, 10 puntos a cada un. De momento está a cousa moi igualada. A ver, o seguinte tema: física, química e tecnoloxía. E a pregunta é: a unión de dous átomos de elementos químicos non metais produce probablemente un enlace A, metálico; B, iónico; ou C, covalente. Tempo.
vez máis coinciden, a ver se acertan. Efectivamente, outros 10 puntos para cada un. Sigue moi igualado, a ver como avanza co seguinte tema. Inglés e francés. E a pregunta di: What is a bobby in England? E as opcións son A. Policeman, B. Politician ou C. A celebrity. Tempo. Guardamos silencio, porfa, para que se poidan concentrar. Bueno, por primeira vez están en desacordo, a ver se alguén está no acertado. 10 puntos máis, Poleiras Pulpeiro. Ponse en vantaxe, pero bueno, ainda quedan preguntas, a ver como vai. O seguinte tema é sobre lingua castelá e literatura. E a pregunta é: quen escribiu Volverán las oscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar? E as opcións son Gustavo Adolfo Bécquer, Rosalía de Castro ou José de Espronceda. Tempo. Bueno, pues de novo volven a estar en desacordo, a ver quen leva esta vez os 10 puntos. Os ollos grandes que igual Oleiras Pulpeiro. Bueno, volve a cousa ir empatada, a ver como avanza. O seguinte tema é sobre lingua galega e literatura. E a pregunta é: como se chama a revista na que se iniciou o movemento da renovación literaria en Galicia? E as opcións son A. Galicia, B. Alborada ou C. Nós. Tempo. Desta vez coinciden na resposta, a ver se é así. Efectivamente, 10 puntos máis para cada un. Imos ca seguinte, e o tema é sobre matemáticas. E a pregunta é: un cubo de lado 1 metro ten unha capacidade de... E as opcións son A. 1000 litros, B. 100 litros ou C. 1 litro. Tempo. Esta vez non están de acordo. A ver se alguén leva os 10 puntos. Os ollos grandes, moi ben. Ponse por diante os ollos grandes, a ver na seguinte pregunta, que é sobre artes e deportes. E a pregunta é: pola característica forma que ten o campo de béisbol é coñecido como A. Diamante, B. Rubí ou C. Perla negra. Tempo. Volven a estar en desacordo. A ver. Igual Oleiras Pulpeiro. Bueno, pois vai isto moi igualado, a ver como desempatan a pregunta. E o tema é sobre xeografía e historia. A ver que tal se lles dá. E a pregunta é: cal é o continente máis grande do mundo? E as opcións son A. África, B. Asia ou C. América. Tempo.
coinciden nas respostas. A ver se hai un desempate. Punto para os ollos grandes, que gana a primeira eliminatoria. Bueno, pois o vencedor da primeira eliminatoria é os ollos grandes, así que un forte aplauso. E un forte aplauso tamén. Un forte aplauso tamén para o Leiras Pulpeiro. Vale. A seguinte fase vais a disputar entre os equipos do IES Ángel Fole e o IES Lucas Augusti. De que equipo sodes vos, do? Lucas. Seis que ir para aquel lado. E vide os do Fole para aquí. Vamos sacar unha foto, vale? Listos? Ben, pois imos alá. O tema da primeira pregunta é o mundo actual. E a pregunta di: o PIB fai referencia a, e as opcións son: A, o valor total dos bens e servizos producidos nun país; B, a variación de prezos producida nun país dun ano a outro; ou C, o aforro dos ciudadanos nun país. Tempo. Vemos que coinciden na primeira. A ver. Moi ben. Comezan 10 puntos cada un. Imos ca seguinte, que vai sobre bioloxía e xeoloxía. E a pregunta formúlase: unha asociación gregaria establecese entre A, individuos da mesma especie que están emparentados; B, individuos da mesma e de diferentes especies que non se perxudican; ou C, individuos da mesma especie non necesariamente emparentados. Tempo. Unha vez máis están de acordo. A ver se é verdad. Moi ben. Imos ca seguinte. E o tema é o mundo clásico. E a pregunta di: que significa Lucus Augusti? E as opcións son: A, o tolo de Augusto; B, o sitio de agosto; ou C, o bosque de Augusto. Tempo. Marcan opcións distintas. A ver quen está no certo. O Lucas Augusti, moi ben. Bueno, ponse por diante o equipo do Lucas Augusti, a ver como avanza. E o tema é sobre física, química e tecnoloxía. E a pregunta di: os isótopos son átomos dun mesmo elemento que teñen A, o mesmo número de neutróns e distinto número de protóns; B, o mesmo número de másico e distinto número atómico;
Ou C, o mesmo número de protóns e distinto número de neutróns. Tempo. Desta vez coinciden, a ver se acertaron. Efectivamente, suman 10 puntos cada un. Imos ca seguinte. E o tema é sobre inglés-francés. E a pregunta é: I'd rather you make so much noise at night. E as opcións son A, don't, B, didn't ou C, won't. Tempo. Só marcou o Ángel Fole, a ver se acertou. Pois non. Bueno, non pasa nada. O marcador queda invariable. Imos ca seguinte, a ver se suman máis puntos. E o tema é lingua castelá e literatura. E a pregunta é: quen escribía inteligencia con J porque cría que se debe escribir como se fala? E as opcións son A, Juan Ramón Jiménez, B, Antonio Machado ou C, Federico García Lorca. Tempo. Coinciden na resposta, a ver se suman puntos. Efectivamente, pois 10 puntos para cada un. Imos ca seguinte. E o tema é sobre lingua galega e literatura. E a pregunta di: algúns dos poemas de Fermín Bouzo Abrei pertenecen ao movemento A, neotrovadorismo, B, regionalismo ou C, paisaxismo social. Tempo. Non coinciden nas respostas, a ver se algún suma puntos. O Ángel Fole. Ben, igualaron os equipos, a ver como avanza. O seguinte tema é sobre matemáticas. E a pregunta é: silencio, porfa. Se primeiro aumentamos un prezo un 40% e despois lle aplicamos unha rebaixa do 40%, A, o prezo inicial non varía. B, o prezo inicial diminúe. Ou C, o prezo inicial aumenta. Tempo. Guardamos silencio, porfa. Coinciden na resposta. A ver se suman punto. Efectivamente, 10 puntos para cada un. Siga a cousa moi igualada. Imos ca seguinte. Sobre artes e deportes. E a pregunta é: os implementos cos que se xoga o bádminton son A, pala e bola, B, pala e volante ou C, raquete e volante. Tempo. Coinciden outra vez na resposta. Parece que vai haber un empate. A ver. Moi ben. 10 puntos que a cada un. A ver se conseguimos o desempate na última pregunta, que vai sobre xeografía e historia. E a pregunta di: en que océano se atopa a illa de Hawái? A, Océano Atlántico, B, Océano Pacífico ou C, Océano Índico. Tempo.
coincidir na resposta. A ver, efectivamente, no Océano Pacífico. Vale, pois temos un empate, así que vamos proceder á pregunta de desempate. Bueno, recordovos un pouco o funcionamento. Os meus compañeros vamos acercar un pulsador. O procedimento é o mismo. Eu direi un tema, unha pregunta e 3 opcións. Cando eu diga tempo, pero non antes, vale? Dende que eu diga tempo, se sabedes a resposta ou queredes atrevervos, dais o pulsador, vale? O primeiro que pulse ten o turno da palabra. Se acerta, pois gañaríades, e se falla, habría rebote cara ao outro equipo. Entendido? Sí? Veña, pois imos alá. O tema da pregunta de desempate é bioloxía e xeoloxía. E a pregunta é: a nutrición heterótrofa permítelles aos seres vivos A. Fabricar os seus propios alimentos a partir de sustancias inorgánicas. B. Alimentarse de outros seres vivos ou dos seus restos para obter enerxía e nutrientes. C. Utilizar as sustancias inorgánicas para fabricar sustancias orgánicas. Tempo. Vale, ten o turno o Lucas Augusti. Marcou a opción B. A ver se está no certo. Moi ben, pois gañaría eliminatorio Lucas Augusti. Un forte aplauso tamén para o Ángel Fole. Ben, a seguinte fase vais a disputar entre o IE Xoán Montes e o IE San Xillao. Ben, estades listos? Sí? Veña, pois imos alá. O tema da primeira pregunta é o mundo actual. E a pregunta di: que institución interpreta a Constitución en España? E as opcións son A. O Congreso. B. O Senado. Ou C. O Tribunal Constitucional. Tempo. Guardamos silencio, por favor. Ambos equipos marcaron a mesma resposta. A ver se acertan. Efectivamente. Moi ben, suman 10 puntos cada un. Imos ca seguinte. O tema é sobre bioloxía e xeoloxía. E a pregunta di: o principio da segregación coñécese como A. A primeira lei de Mendel. B. A segunda lei de Mendel. Ou C. Unha excepción da terceira lei de Mendel. Tempo. Ben, unha vez máis, coinciden. A ver se están no certo. Pois non. Bueno, non pasa nada. Queda o marcador invariable. Imos ca seguinte, a ver se suman. E o tema é o mundo clásico. E a pregunta di: cal é o significado do latinismo carpe diem? E as opcións son A. Un lugar agradable. B. Vive o momento. Ou C. No momento. Tempo.
Volven a coincidir na resposta. A ver se están no certo. Efectivamente. Siga a cousa igualada. Imos ca seguinte. E o tema é Física, Química e Tecnoloxía. E a pregunta di: o número másico dun elemento químico fai referencia a... E as opcións son: A, a suma do número de protóns e neutróns; B, número de protóns; ou C, masa do núcleo. Tempo. Bueno, por primeira vez non están de acordo na resposta. A ver se acertou algún. Moi ben, 10 puntos por Xoán Montes. Ponse en cabeza e a ver como continúa co seguinte tema. Inglés e francés. E a pregunta di: Some experts have no doubt the health danger of salt. E as opcións son: A, about; B, on; ou C, for. Tempo. Coinciden na resposta. A ver se suman. Moi ben, 10 puntos para cada un. Imos ca seguinte. E o tema é Lingua castelá e literatura. E a pregunta é: quen escribiu o Romancero gitano? As opcións son: A, Luis Cernuda; B, Rafael Alberti; ou C, Federico García Lorca. Tempo. Coinciden outra vez na resposta. A ver. Moi ben, 10 puntos para cada un. Imos ca seguinte, que vai sobre Lingua galega e literatura. E as opcións son... Pregunta, perdón, é: o libro Crónicas de Sochantre de Álvaro Cunqueiro está ambientado en... Ahora sí, as opcións son: A, Irak; B, a Bretaña francesa; ou C, Escocia. Tempo. Volven a coincidir na resposta. A ver se suman. Moi ben. Segue en cabeza o Xoán Montes. A ver como avanza co seguinte tema. Matemáticas. E a pregunta é: continúa a serie -1, 2, 7, 14, 23. E as opcións son: A, 31; B, 32; ou C, 34. Tempo. Só respondeu o Xoán Montes. A ver se está no certo. Moi ben. Segue sacándolle vantaxe o San Xillao. A ver, a seguinte pregunta vai sobre artes e deportes. E a pregunta é: en voleibol o balón pódese impulsar. E as opcións son: A, só cas mans; B, só cos pés; ou C, con calquera parte do corpo. Tempo. Os dous marcan a mesma resposta. A ver se acertan. Efectivamente, 10 puntos para cada un.
Imos coa última. E o tema é Xeografía e Historia. E a pregunta di: cal destes ríos é máis longo? A. Nilo. B. Mississippi. Ou C. Yangtze. Tempo. Coinciden outra vez na resposta. A ver se suman. Moi ben. 10 puntos cada un. Inda que acertaron os dous, o Xanxillán non lle chega para cadar o Xoán Montes, polo tanto, o gañador da eliminatoria é o IES Xoán Montes. Un forte aplauso. Un forte aplauso tamén para o IES Xanxillán. Agora habrá un pequeno descanso, máis ou menos ata as 11:30. Podedes salir do salón de actos, pero bueno, pregamos a máxima puntualidade para poder comezar a tempo a segunda parte. Moitas gracias. Benvidos ao Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo, un espazo aberto a todas e todos. Comezamos no Centro de Produción Audiovisual. Aquí traballan os profesionais da imaxe que elaboran documentais, promocionais ou noticias sobre a provincia. Como veredes, contamos con platós totalmente equipados, salas de realización e son, cabinas de edición e locución e todos os medios propios de calquera canle de televisión. Tamén serve para que o alumnado da escola realice prácticas, porque, entre outras cousas, o noso servizo ten un centro de formación audiovisual, público e gratuito. Ubicado en pleno centro de Lugo, a escasos metros da catedral, está a nosa escola técnica. Contamos con 2 ciclos superiores da familia de Imaxe e Son, onde as alumnas e alumnos aprenden a facer cine, radio, televisión, teatro, espectáculos, pero tamén con prácticas en escenarios reais. Seguro que máis dunha vez viste de rincóns coñecidos de Lugo e da provincia en series ou películas de cine e televisión, verdade? Ás veces, moitas, o Servizo de Audiovisuais pon un grau de area para facilitar esas rodaxes. A través da Lugo Film Commission promocionamos Lugo como plató. Ademais, asesoramos nas localizacións e tramitamos os permisos necesarios para as grabacións. Invitámoste a descubrir un mundo cheo de posibilidades. O 10 de setembro de 2003, ás 8:52, Luís tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo. No mesmo instante, na biblioteca pública, Luís colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu, Uxía. Dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema, e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chámase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos a Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia. Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ia ter piedade contigo. Corten! Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a producción. Témolo, hai dron para o plano final. E a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre.
Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste. Descubra a provincia de Lugo coa Deputación. Benvidos ao Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo, un espazo aberto a todas e todos. Comezamos no Centro de Produción Audiovisual. Aquí traballan os profesionais da imaxe que elaboran documentais, promocionais ou noticias sobre a provincia. Como veredes, contamos con platós totalmente equipados, salas de realización e son, cabinas de edición e locución e todos os medios propios de calquera canle de televisión. Tamén serve para que o alumnado da escola realice prácticas, porque, entre outras cousas, o noso servizo ten un centro de formación audiovisual, público e gratuito. Ubicado en pleno centro de Lugo, a escasos metros da catedral, está a nosa escola técnica. Contamos con 2 ciclos superiores da familia de Imaxe e Son, onde as alumnas e alumnos aprenden a facer cine, radio, televisión, teatro, espectáculos, pero tamén con prácticas en escenarios reais. Seguro que máis dunha vez viste de rincóns coñecidos de Lugo e da provincia en series ou películas de cine e televisión, verdade? Ás veces, moitas, o Servizo de Audiovisuais pon un grao de area para facilitar esas rodaxes. A través da Lugo Film Commission promocionamos Lugo como plató. Ademais, asesoramos nas localizacións e tramitamos os permisos necesarios para as grabacións. Invitámoste a descubrir un mundo cheo de posibilidades. O 10 de setembro de 2003, ás 8:52, Luís tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo. No mesmo instante, na biblioteca pública, Luís colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu. Uxía, dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chámase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos a Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia. Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ía ter piedade contigo. Corten! Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a produción. Témolo, hai dron para o plano final. E a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre. Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste. Descubra a provincia de Lugo coa Deputación. Benvidos ao Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo, un espazo aberto a todas e todos. Comezamos no Centro de Produción Audiovisual.
Aquí traballan os profesionais da imaxe que elaboran documentais, promocionais ou noticias sobre a provincia. Como veredes, contamos con platós totalmente equipados, salas de realización e son, cabinas de edición e locución e todos os medios propios de calquera canle de televisión. Tamén serve para que o alumnado da escola realice prácticas, porque, entre outras cousas, o noso servizo ten un centro de formación audiovisual, público e gratuito. Ubicado en pleno centro de Lugo, a escasos metros da catedral, está a nosa escola técnica. Contamos con 2 ciclos superiores da familia de Imaxe e Son, onde as alumnas e alumnos aprenden a facer cine, radio, televisión, teatro, espectáculos, pero tamén con prácticas en escenarios reais. Seguro que máis dunha vez viste de rincóns coñecidos de Lugo e da provincia en series ou películas de cine e televisión, verdade? Ás veces, moitas, o Servizo de Audiovisuais pon un grao de area para facilitar esas rodaxes. A través da Lugo Film Commission promocionamos Lugo como plató. Ademais, asesoramos nas localizacións e tramitamos os permisos necesarios para as gravacións. Invitámoste a descubrir un mundo cheo de posibilidades. O 10 de setembro de 2003, ás 8h52, Luís tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo. No mesmo instante, na biblioteca pública, Luís colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu, Uxía. Dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema, e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chámase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos á Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia. Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ia ter piedade contigo. Corten! Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a produción. Témolo, hai dron para o plano final. E a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre. Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste. Descubre a provincia de Lugo coa Deputación. Benvidos ao Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo, un espazo aberto a todas e todos. Comezamos no Centro de Produción Audiovisual. Aquí traballan os profesionais da imaxe que elaboran documentais, promocionais ou noticias sobre a provincia. Como veredes, contamos con platós totalmente equipados, salas de realización e son, cabinas de edición e locución e todos os medios propios de calquera canle de televisión. Tamén serve para que o alumnado da escola realice prácticas, porque, entre outras cousas, o noso servizo ten un centro de formación audiovisual, público e gratuito. Ubicado en pleno centro de Lugo, a escasos metros da catedral, está a nosa escola técnica. Contamos con 2 ciclos superiores da familia de Imaxe e Son, onde as alumnas e alumnos aprenden a facer cine, radio, televisión, teatro, espectáculos, pero tamén con prácticas en escenarios reais.
Seguro que máis dunha vez viste de rincóns coñecidos de Lugo e da provincia en series ou películas de cine e televisión, verdade? Ás veces, moitas, o Servizo de Audiovisuais pon un grao de area para facilitar esas rodaxes. A través da Lugo Film Commission promocionamos Lugo como plató. Ademais, asesoramos nas localizacións e tramitamos os permisos necesarios para as grabacións. Invitámoste a descubrir un mundo cheo de posibilidades. O 10 de setembro de 2003, ás 8h52, Luís tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo. No mesmo instante, na biblioteca pública, Luís colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu. Uxía, dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chamase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos a Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia. Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ia ter piedade contigo. Corten. Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a producción Témolo, hai dron para o plano final. e a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre. Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste. Descubre a provincia de Lugo coa Deputación. Benvidos ao Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo, un espazo aberto a todas e todos. Comezamos no Centro de Produción Audiovisual. Aquí traballan os profesionais da imaxe que elaboran documentais, promocionais ou noticias sobre a provincia. Como veredes, contamos con platós totalmente equipados, salas de realización e son, cabinas de edición e locución e todos os medios propios de calquera canle de televisión. Tamén serve para que o alumnado da escola realice prácticas, porque, entre outras cousas, o noso servizo ten un centro de formación audiovisual, público e gratuito. Ubicado en pleno centro de Lugo, a escasos metros da catedral, está a nosa escola técnica. Contamos con 2 ciclos superiores da familia de imaxe e son, onde as alumnas e alumnos aprenden a facer cine, radio, televisión, teatro, espectáculos, pero tamén con prácticas en escenarios reais. Seguro que máis dunha vez viste de rincóns coñecidos de Lugo e da provincia en series ou películas de cine e televisión, verdade? Ás veces, moitas, o Servizo de Audiovisuais pon un grao de area para facilitar esas rodaxes. A través da Lugo Film Commission promocionamos Lugo como plató. Ademais, asesoramos nas localizacións e tramitamos os permisos necesarios para as grabacións. Invitámoste a descubrir un mundo cheo de posibilidades. O 10 de setembro de 2003, ás 8h52, Luís tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo.
No mesmo instante, na biblioteca pública, Luisa colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu. Uxía, dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chámase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos á Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia. Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ía ter piedade contigo. Corten. Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a produción Témolo, hai drop para o plano final. e a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre. Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste. Descubre a provincia de Lugo coa Deputación. Benvidos ao Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo, un espazo aberto a todas e todos. Comezamos no Centro de Produción Audiovisual. Aquí traballan os profesionais da imaxe que elaboran documentais, promocionais ou noticias sobre a provincia. Como veredes, contamos con platós totalmente equipados, salas de realización e son, cabinas de edición e locución e todos os medios propios de calquera canle de televisión. Tamén serve para que o alumnado da escola realice prácticas, porque, entre outras cousas, o noso servizo ten un centro de formación audiovisual, público e gratuito. Ubicado en pleno centro de Lugo, a escasos metros da catedral, está a nosa escola técnica. Contamos con 2 ciclos superiores da familia de Imaxe e Son, onde as alumnas e alumnos aprenden a facer cine, radio, televisión, teatro, espectáculos, pero tamén con prácticas en escenarios reais. Seguro que máis dunha vez viste de rincóns coñecidos de Lugo e da provincia en series ou películas de cine e televisión, verdade? Ás veces, moitas, o Servizo de Audiovisuais pon un grao de area para facilitar esas rodaxes. A través da Lugo Film Commission promocionamos Lugo como plató. Ademais, asesoramos nas localizacións e tramitamos os permisos necesarios para as grabacións. Invitámoste a descubrir un mundo cheo de posibilidades. O 10 de setembro de 2003, ás 8h52, Luis tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo. No mesmo instante, na biblioteca pública, Luisa colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu. Uxía, dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chámase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos á Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia.
Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ía ter piedade contigo. Corten. Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a produción Témolo, hai dron para o plano final. e a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre. Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste. Descubra a provincia de Lugo coa Deputación. Benvidos ao Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo, un espazo aberto a todas e todos. Comezamos no Centro de Produción Audiovisual. Aquí traballan os profesionais da imaxe que elaboran documentais, promocionais ou noticias sobre a provincia. Como veredes, contamos con platós totalmente equipados, salas de realización e son, cabinas de edición e locución e todos os medios propios de calquera canle de televisión. Tamén serve para que o alumnado da escola realice prácticas, porque, entre outras cousas, o noso servizo ten un centro de formación audiovisual, público e gratuito. Ubicado en pleno centro de Lugo, a escasos metros da catedral, está a nosa escola técnica. Contamos con 2 ciclos superiores da familia de Imaxe e Son, onde as alumnas e alumnos aprenden a facer cine, radio, televisión, teatro, espectáculos, pero tamén con prácticas en escenarios reais. Seguro que máis dunha vez viste de rincóns coñecidos de Lugo e da provincia en series ou películas de cine e televisión, verdade? Ás veces, moitas, o Servizo de Audiovisuais pon un grao de area para facilitar esas rodaxes. A través da Lugo Film Commission promocionamos Lugo como plató. Ademais, asesoramos nas localizacións e tramitamos os permisos necesarios para as grabacións. Invitámoste a descubrir un mundo cheo de posibilidades. O 10 de setembro de 2003, ás 8h52, Luís tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo. No mesmo instante, na biblioteca pública, Luís colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu. Uxía, dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chámase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos á Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia. Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ía ter piedade contigo. Corten. Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a produción Témolo, hai dron para o plano final. e a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre. Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste.
Descubra a provincia de Lugo coa Deputación. Benvidos ao Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo, un espazo aberto a todas e todos. Comezamos no Centro de Produción Audiovisual. Aquí traballan os profesionais da imaxe que elaboran documentais, promocionais ou noticias sobre a provincia. Como veredes, contamos con platós totalmente equipados, salas de realización e son, cabinas de edición e locución e todos os medios propios de calquera canle de televisión. Tamén serve para que o alumnado da escola realice prácticas, porque, entre outras cousas, o noso servizo ten un centro de formación audiovisual, público e gratuito. Ubicado en pleno centro de Lugo, a escasos metros da catedral, está a nosa escola técnica. Contamos con 2 ciclos superiores da familia de Imaxe e Son, onde as alumnas e alumnos aprenden a facer cine, radio, televisión, teatro, espectáculos, pero tamén con prácticas en escenarios reais. Seguro que máis dunha vez viste de rincóns coñecidos de Lugo e da provincia en series ou películas de cine e televisión, verdade? Ás veces, moitas, o Servizo de Audiovisuais pon un grao de area para facilitar esas rodaxes. A través da Lugo Film Commission promocionamos Lugo como plató. Ademais, asesoramos nas localizacións e tramitamos os permisos necesarios para as grabacións. Invitámoste a descubrir un mundo cheo de posibilidades. O 10 de setembro de 2003, ás 8h52, Luís tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo. No mesmo instante, na biblioteca pública, Luís colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu. Uxía, dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chámase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos a Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia. Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ía ter piedade contigo. Corten. Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a producción Témolo, hai dron para o plano final. e a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre. Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste. Descubra a provincia de Lugo coa Deputación. Benvidos ao Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo, un espazo aberto a todas e todos. Comezamos no Centro de Produción Audiovisual. Aquí traballan os profesionais da imaxe que elaboran documentais, promocionais ou noticias sobre a provincia. Como veredes, contamos con platós totalmente equipados, salas de realización e son, cabinas de edición e locución e todos os medios propios de calquera canle de televisión. Tamén serve para que o alumnado da escola realice prácticas, porque, entre outras cousas, o noso servizo ten un centro de formación audiovisual, público e gratuito. Ubicado en pleno centro de Lugo, a escasos metros da catedral, está a nosa escola técnica.
Contamos con 2 ciclos superiores da familia de Imaxe e Son, onde as alumnas e alumnos aprenden a facer cine, radio, televisión, teatro, espectáculos, pero tamén con prácticas en escenarios reais. Seguro que máis dunha vez viste de rincóns coñecidos de Lugo e da provincia en series ou películas de cine e televisión, verdade? Ás veces, moitas, o Servizo de Audiovisuais pon un grao de area para facilitar esas rodaxes. A través da Lugo Film Commission promocionamos Lugo como plató. Ademais, asesoramos nas localizacións e tramitamos os permisos necesarios para as gravacións. Invitámoste a descubrir un mundo cheo de posibilidades. O 10 de setembro de 2003, ás 8h52, Luís tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo. No mesmo instante, na biblioteca pública, Luís a colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu. Uxía, dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chámase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos a Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia. Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ía ter piedade contigo. Corten. Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a producción Témolo, hai dron para o plano final. e a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre. Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste. Descubra a provincia de Lugo coa Deputación. Benvidos ao Servizo de Audiovisuais da Deputación de Lugo, un espazo aberto a todas e todos. Comezamos no Centro de Produción Audiovisual. Aquí traballan os profesionais da imaxe que elaboran documentais, promocionais ou noticias sobre a provincia. Como veredes, contamos con platós totalmente equipados, salas de realización e son, cabinas de edición e locución e todos os medios propios de calquera canle de televisión. Tamén serve para que o alumnado da escola realice prácticas, porque, entre outras cousas, o noso servizo ten un centro de formación audiovisual, público e gratuito. Ubicado en pleno centro de Lugo, a escasos metros da catedral, está a nosa escola técnica. Contamos con 2 ciclos superiores da familia de Imaxe e Son, onde as alumnas e alumnos aprenden a facer cine, radio, televisión, teatro, espectáculos, pero tamén con prácticas en escenarios reais. Seguro que máis dunha vez viste de rincóns coñecidos de Lugo e da provincia en series ou películas de cine e televisión, verdade? Ás veces, moitas, o Servizo de Audiovisuais pon un grao de area para facilitar esas rodaxes. A través da Lugo Film Commission promocionamos Lugo como plató. Ademais, asesoramos nas localizacións e tramitamos os permisos necesarios para as gravacións. Invitámoste a descubrir un mundo cheo de posibilidades. O
O 10 de setembro de 2003, ás 8h52, Luís tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo. No mesmo instante, na biblioteca pública, Luís colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu, Uxía. Dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema, e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chámase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos a Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia. Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ia ter piedade contigo. Corten. Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a produción Témolo, hai drop para o plano final. e a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre. Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste. Despois deste descanso, iniciamos as fases de semifinal, terceiro e cuarto postos e final. Damos a benvida con un fortísimo aplauso á miña compañeira do ciclo superior de Asistencia e Dirección e presentadora da segunda parte deste concurso, Jennifer. Perfecto. Bueno, despois deste descanso, iniciamos a segunda parte do concurso. O meu nome é Jennifer Vázquez e vou presentar as fases de semifinal, terceiro e cuarto posto e final, así como a entrega de premios. Tablet. Gracias. Bueno, en primeiro lugar, a seguinte fase é a primeira semifinal, o que xogarán entre os equipos Olles Muralla Romana e o Lucas Augusti. Podeis pasar, Lucas Augusti. Bueno, damos comezo á primeira pregunta, moita sorte a todos. E a primeira pregunta, o tema é... Que? Pui.
Bueno, a primeira pregunta trata sobre o mundo actual. E a pregunta di: a futbolista española que ten 4 balóns de ouro é? Opción A, Alexia Putellas. Opción B, Olga Carmona. Ou opción B, Aitana Bonmatí. Tempo. Bueno, empezamos xa con respostas diferentes, así que vamos ver quen está no correcto. 10 puntos para o Lucas Augusti. E vamos ca seguinte pregunta. Vale, a seguinte pregunta trata sobre bioloxía e xeoloxía. E a pregunta di: que capa da Terra está formada principalmente por ferro e níquel? Opcións: A, cortiza. B, manto. Ou C, núcleo. Tempo. Moi ben, nesta ocasión os equipos están de acordo, a ver se están no correcto tamén. E así é. 10 puntos para os dos equipos. E pasamos á seguinte pregunta. E a seguinte pregunta trata sobre o mundo clásico. E está formulada da seguinte maneira: quen é coñecido como o pai da filosofía moderna? A, Sócrates. B, Descartes. Ou C, Kant. Tempo. Moi ben, volvemos ter respostas diferentes. Vamos ver se alguén acertou. Efectivamente, o Muralla sumaría outros 10 puntos e poñeríase a par do Lucas Augusti. Así que vamos ver a seguinte resposta, a ver se desfacemos ese empate. A pregunta di: bueno, trata sobre física, química e tecnoloxía, e a pregunta di: se un obxecto de masa m se move con mRUA de aceleración a, canto vale a forza que causa ese movimento? Opcións: opción A, forza igual a masa entre aceleración. Opción B, forza igual a aceleración entre masa. Ou opción C, forza igual a masa por aceleración. Tempo. Moi ben, volvemos ter respostas diferentes. Vamos ver se alguén acertou. Moi ben, o Lucas Augusti volve a poñerse en cabeza. Vamos ver se o Muralla pode remontar. Vamos ver cas seguintes preguntas. O seguinte tema é inglés ou francés. La pregunta dit: dans la phrase suivante, placez les mots qui conviennent. J'ai mal au pied, je vais changer de chaussures. Options: A, pourtant. B, en revanche. Et C, donc. Tempo. Moi ben, volvemos ter respostas diferentes. A ver quen está no acertado. Moi ben, esta primeira semifinal témola bastante reñida, así que vamos ver se que as seguintes preguntas logramos poñer distancias. A seguinte pregunta trata sobre a lingua castelá e a literatura. E a pregunta di:
A oración se premiará a los ganadores en pasiva perifrástica, impersoal reflexa ou pasiva reflexa. Tempo. Moi ben, volvemos ter respostas diferentes, a ver se alguén acertou. Moi ben, o Muralla consegue 10 puntos de vantaxe. Vamos ver se o Lucas Agusti consigue gañarlle a cabeza. A seguinte pregunta trata sobre lingua galega e literatura. Ya a pregunta di: que significa esgarrar? Opcións: A, rachar ou romper, B, correr ou C, arrastrar. Tempo. Bueno, desta vez están de acordo, vamos a ver se tamén están no correcto. E así é. Moi ben, vamos ver se na seguinte pregunta tamén acertan todos. E o seguinte tema é matemáticas. E a pregunta di: cal das seguintes ternas de números é unha terna pitagórica? Opcións: a primeira opción, 1, 2, 3 e 4, a opción B, 2, 3 e 4, ou a opción C, 3, 4 e 5. Tempo. Moi ben, están de acordo, a ver se están no correcto. Exactamente. Moi ben, rapaces, vamos logo a ver a seguinte temática, que é artes e deportes. A ver como andamos nesta sección. A pregunta di: que significa acorde en música? Opcións: A, un conxunto de notas que soan xuntas, B, un tipo de instrumento ou C, un ritmo rápido. Tempo. Moi ben, están de acordo, a ver se están no certo. Exactamente. Moi ben, seguinte pregunta. A seguinte pregunta trata sobre xeografía e historia. A pregunta di: o Renacemento puxo fin á Idade Media e centrou o seu pensamento en A, na natureza, B, en Deus ou C, no home. Tempo. Están de acordo? A ver se están no certo. Exactamente. Polo tanto, nesta primeira semifinal, o gañador é o IS Muralla Romana. Un forte aplauso tamén po IS Lucas Agusti, por favor. Moi ben, enhoraboa, equipo gañador. Silencio, por favor. Gracias. Nesta segunda semifinal, silencio, por favor. Grazas. Nesta segunda semifinal, os equipos que xogarán serán o a Nosa Señora dos Ollos Grandes e o Xoán Montes.
Moi ben, moita sorte aos dous equipos. E vamos entón ca primeira pregunta, que trata sobre o mundo actual. E a pregunta di: o Premio Nacional das Letras Españolas 2024 gañouno opcións A. Luis Landero, B. Manuel Llavois ou C. Manuel Rivas. Tempo. Moi ben, están de acordo, a ver se tamén están no certo. E, pois, o marcador queda a 0. Non vos preocupéis, quedan máis preguntas. E vamos ca seguinte, que trata sobre bioloxía e xeoloxía. A ver como andades neste tema. A pregunta di: que é un mineral? Opcións: A. Unha rocha formada por varios elementos. B. Unha sustancia natural, sólida e cunha composición química definida. Ou C. Un tipo de fósil. Tempo. Moi ben, mesma resposta. Vamos ver se están no correcto desta vez. Exactamente. Moi ben, sumamos 10 puntos neses marcadores e seguimos ca seguinte pregunta. A seguinte pregunta trata sobre o mundo clásico e di da seguinte maneira: que filósofo escribiu a República? Opcións: A. Aristóteles, B. Platón ou C. Sócrates. Tempo. Moi ben, desta vez hai diferentes respostas. Vamos a ver se algún acertou. Moi ben, adiántase os ollos grandes. Non vos preocupedes, rapaces, que quedan moitas preguntas para remontar. Seguinte pregunta. O tema é a física, a química e a tecnoloxía. E a pregunta está formulada da seguinte maneira: cal é a diferenza entre peso e masa? Opcións: A. A masa é a cantidade de materia dun obxecto e o peso é unha forza. B. O peso utilízase para medir a masa. Ou C. A masa é o tamaño do obxecto e o peso é unha forza. Tempo. Moi ben, mesma resposta. A ver se tamén concordan coa correcta. Efectivamente. Sumamos outros 10 puntos neses marcadores e vamos seguir coa seguinte pregunta, que trata sobre o inglés e o francés. E a pregunta di: répondez à la question suivante. Vous n'avez pas étudié? A. Évidemment. B. Bien sûr que oui. Ou C. Bien sûr que sí. Tempo. Moi ben, mesma resposta. A ver a solución. Pois vai ser que non, rapaces. Non vos preocupedes que quedan máis preguntas, vale? Non pasa nada, tedes máis preguntas para seguir sumando. A seguinte pregunta trata sobre o tema da lingua castelá e a literatura. E a pregunta está formulada do seguinte xeito: que clase de sé hai nesta cita de Simone de Beauvoir? Non se nace mujer, se llega a serlo. Opcións: A. Marca de impersoal reflexa. B. Marca de pasiva reflexa. Ou C. Se pronominal. Tempo.
mesma resposta. Vamos ver se están no correcto. Efectivamente. Moi ben, sumamos outros 10 puntos neses marcadores e seguimos coa seguinte pregunta, que trata sobre a lingua galega e a literatura. A pregunta, sí, está feita desta maneira. Que significa ganduxa? Opcións. A, unha cova, B, unha trampa ou C, un bicho. Tempo. Moi ben, esta vez están en discordancia. Vamos ver se alguén deu ca correcta. Efectivamente, adiántase os ollos grandes. Non vos preocupedes, rapaces. Tedes a un marxe pequeno para remontar. Así que vamos ver a seguinte temática, que son as matemáticas. Ya pregunta di: se as raíces dun polinomio de grau 3 son x igual a 1 dobre e x igual a 0, trátase do polinomio. Opcións. A, p de x igual a x menos 1 por x. B, p de x igual a x elevado a 3 menos 2x elevado a 2 máis x. Ou C, p de x igual a x máis 1 elevado ao cuadrado por x, perdón. Tempo. Moi ben, mesma resposta. A ver. Efectivamente. Sumamos 10 puntos neses marcadores e vamos coa seguinte temática, que son artes e deportes. A ver como andamos por aquí. Ya pregunta di: que instrumento musical se asocia co baile da salsa? Opcións. A, a guitarra. B, o violín ou C, congas. Tempo. Por favor. Moi ben. Mesmas opcións. A ver se están na correcta. Ahora sí. Moi ben, sumamos outros 10 puntos neses marcadores e vamos seguir coa seguinte pregunta, que trata sobre a xeografía e a historia. E a pregunta di así: en que ano empezou a Primeira Guerra Mundial? Opcións. Por favor, silencio. Opción A, 1912. Opción B, 1914. Ou opción C, 1939. Tempo. Moi ben, mesma resposta, a ver se están no acertado. E así é. Moi ben. Sumamos 10 puntos neses marcadores, pero o Xoán Montes non lle dá para pasar á seguinte ronda. Así que o que pasa á final son os ollos grandes. Un forte aplauso para os rapaces, por favor. Moi ben. Agora vamos xogarnos o terceiro e o cuarto posto, que se xogará entre o Lucas Augusti e o Xoán Montes. Un aplauso, por favor.
Moi ben, estades listos? Preparados? Moi ben, moita sorte a todos e comezamos logo. A primeira pregunta trata sobre o mundo actual. Está formulado do seguinte xeito. Cal destas películas galegas foi rodada en A Fonsagrada? Opcións. A. As Bestas, B. As Neves ou C. Matría. Tempo. Moi ben, están en discordancia. Vamos ver se alguén acertou. Moi ben, adelántase o Lucas Augusti. Pasamos coa seguinte pregunta, que trata sobre a bioloxía e a xeoloxía. E a pregunta di: cales son 4 pedras recoñecidas universalmente como preciosas? Opcións: diamante, esmeralda, rubí e zafiro. B. Diamante, esmeralda, perla e cuarzo rosa. Ou C. Diamante, esmeralda, topacio e coral. Tempo. O mesmo, así que vamos ver si están no correcto. Efectivamente, sumamos 10 puntos neses marcadores e seguimos coa seguinte pregunta, que trata sobre o mundo clásico. E a pregunta di: cal destes filósofos é coñecido pola súa teoría do imperativo categórico? Opcións: a opción A, di Aristóteles, a opción B, di Kant e a opción C, di Nietzsche. Tempo. Moi ben, os dous equipos concordan con Kant. Vamos ver se tamén é a resposta correcta. Efectivamente. Moi ben, subimos eses marcadores e continuamos ca seguinte pregunta, que trata sobre a física, a química e a tecnoloxía. A pregunta di: cal é a magnitude responsable do xiro, nun movemento circular? Opcións: A, a velocidade, B, a aceleración normal ou C, a forza. Tempo. Di que é a opción a aceleración normal. Vamos ver se tamén é a correcta. Efectivamente, moi ben. Vamos ca seguinte pregunta, que trata sobre o inglés e o francés. E a pregunta di: l'expression donner un coup de main signifie. Opción A, frappe quelqu'un, opción B, aider quelqu'un e opción C, saluer quelqu'un. Tempo. Moi ben, os dous din que a opción B é a correcta. A ver se tamén é certo. Efectivamente. Moi ben, rapaces, parece que en idiomas andamos bastante ben, así que vamos ver sobre que trata a seguinte pregunta. E trata sobre a lingua castelá e a literatura. E a pregunta está formulada do seguinte xeito. En ganará el premio el equipo que acierte máis respuestas, que clase de subordinada es que acierte máis respuestas? Opcións: A, subordinada adxectiva ou de relativo.
Opción B, subordinada sustantiva ou opción C, subordinada adverbial. Tempo. Bueno, esta vez están en discordancia, a ver se algún deu ca resposta correcta. E o Xoán Montes consegue alcanzar ao Lucas Augusti. A ver se cas seguintes preguntas podemos manter iso así. E o tema trata sobre a lingua galega e a literatura. Pregunta: que significa rebolo? Opcións. A opción A é un peixe, a opción B é un río ou a opción C é unha rocha. Tempo. Bueno, concordan en resposta, vamos ver se é a resposta correcta. E pois non, é unha rocha. Non pasa nada, aún quedan 3 preguntas por diante, así que vamos ver cal é a seguinte. A seguinte pregunta trata sobre as matemáticas. E a pregunta está formulada do seguinte xeito. A parábola y igual a x ao cadrado menos 2x máis 1. A, ten o vértice no punto 1, 0. B, ten o vértice no punto menos 1, 0, ou C, ten o vértice no punto 1, 1. Tempo. Moi ben, contestan respostas diferentes. Vamos ver se algún deu que a correcta. E pois non, é a primeira resposta. Non pasa nada, quedan 2 preguntas máis. A ver se algún consegue o desempate. E a seguinte pregunta trata sobre as artes e os deportes. A ver como andamos neste sector. E a pregunta di: que xénero musical ten as súas orixes nas comunidades afroamericanas de Estados Unidos e é coñecido pola súa improvisación? Respostas: A, o rock, B, o jazz ou C, o reggaetón. Tempo. Bueno, os dous din que é o jazz, vamos ver se é así. Efectivamente. Moi ben, sumamos outros 10 puntiños a eses marcadores e vamos ca seguinte resposta que pode ser o desempate deste encontro. A pregunta trata sobre a xeografía e a historia. E a pregunta di: quen foi o líder da Revolución Rusa de 1917? Opcións. Opción A, Joseph Stalin. Opción B, Vladimir Lenin. Ou opción C, León Trotsky. Tempo. Moi ben, os dous din que é Vladimir Lenin, a ver se está no correcto. Efectivamente. Bueno, subimos outros 10 puntiños a ese marcador, pero temos un empate. Así que vamos proceder co desempate. Recordovos de forma rápida como funcionan. Meus compañeros vamos pasar unhos pulsadores. O sistema vai ser o mesmo. Eu conto-vos cal é o tema, formulo-vos a pregunta, dou-vos as opcións, e o primeiro que pulse cando eu diga tempo, se o facéis antes non conta, iluminarase o pulsador. Así que dáselle a palabra ao primeiro equipo que lle dé,
E teredes 15 segundos para escoller unha resposta. En caso de que falledes, rebotará o equipo contrario, e senón, fais o desempate e quedaríades gañadores. Entendeuse? Hai algunha pregunta? Quedouse claro, non? Vale, pois vamos alá logo. O tema desta pregunta de desempate vai sobre a bioloxía e a xeoloxía. E a pregunta di: o sistema autónomo simpático é A. Repara o organismo para a acción aumentando frecuencias cardíacas. B. Induce o organismo para a relaxación. Ou C. Contribúe ao aforro enerxético. Tempo. Moi ben, ten a palabra o Lucas Augusti. Tedes 15 segundos. Moi ben, os rapaces marcan a opción A. Vamos ver se é correcta. Efectivamente. Noraboa, rapaces, sumamos 10 puntos e quedaríades no terceiro posto. Un aplauso para os rapaces, por favor. Moi ben, o terceiro posto queda para o Lucas Augusti e o cuarto posto queda para o Xoán Montes. Noraboa, rapaces. Xa podes baixar. Moi ben, vamos coa tan desexada e esperada final deste 12º concurso, donde disputan o IES Muralla Romana e a Virxe dos Ollos Grandes polo Gran Premio. Subido ao escenario, por favor. Hola, ahora. Bueno, moi ben. Moita sorte, espero que haxades estudado para este día. E nada, pois desexo-vos o mellor. Vamos ca primeira pregunta. Trata sobre o mundo actual. E a pregunta di: cal é o faro romano máis antigo que aínda segue funcionando? Respostas. A opción A, a Torre de Hércules. A opción B, o faro de Fisterra. Opción C, o faro de Cabo de Gata. Tempo. Moi ben, hai opcións diferentes. Vamos ver se algún deu coa correcta. Moi ben, adiántase a Virxe dos Ollos Grandes, sumamoslle 10 puntiños a ese marcador e pasamos á seguinte pregunta. Trata sobre bioloxía e xeoloxía. E a pregunta di: cal destes personaxes defendía o fixismo e o creacionismo? Opcións: A. George Cuvier. B. Jean-Baptiste Lamarck. Ou C. Alfred Russel Wallace. Tempo.
outra vez volven a estar en discordancia. Vamos ver se algún deu coa correcta. Moi ben. Os ollos grandes collen unha vantaxe de 20 puntos. Non desesperedes, rapaces, quedan preguntas aún por diante. Así que vamos ver cal é a seguinte. A pregunta trata sobre o mundo clásico e di da seguinte maneira. Por que leña é un plural colectivo se é un substantivo singular? Opcións. A, porque así deu en chamarlle a xente das aldeas. B, porque ven dun neutro plural latino. Ou C, porque o feminino ten ás veces valor plural. Tempo. Bueno, volven a estar en discordancia. A ver se algún está no correcto. Moi ben. A ver se os ollos grandes parece que colleu un pouco de carreira, que xa vai polos 30 puntos. E vamos ver entón cal é a seguinte pregunta. O tema é a física, a química e a tecnoloxía. E a pregunta di: cal das seguintes opcións non corresponde a unha dirección IP? Tedes as respostas nas vosas pantallas, así que podedes escoller a que queirades. Tempo. Moi ben. Esta vez si están de acordo en que a opción C non corresponde. Vamos ver se tamén é a opción correcta. Efectivamente, o Muralla Romana estrea este marcador da gran final e vamos ver se pode seguir sumando puntos coas seguintes preguntas. O tema é o inglés e o francés. A ver como andamos en idiomas. Pregunta: what is a common nickname for New Zealanders? Opcións: A, koalas. B, kiwis. Ou C, Tommy. Tempo. Coinciden en que a opción correcta é kiwi. Vamos ver se é o correcto. Efectivamente, subimos outros 10 puntos a eses marcadores e continuamos coas preguntas. Vamos pola sexta pregunta, que trata sobre a lingua castelá e a literatura. A pregunta di: quen foi a primeira muller en ingresar na Real Academia Española? Opcións: a opción A, María Zambrano. Opción B, Carmen Conde. Ou opción C, Maruja Mayo. Tempo. Moi ben, están en discordancia. A ver se algún deu coa correcta. Moi ben. O Muralla parece que quentou motores e está empezando ahora a subir puntos. Así que está, bueno, vamos seguir vendo como van as puntuacións nas seguintes preguntas. A seguinte temática é a lingua galega e a literatura. E a pregunta di: a quenlla é? Opcións: A, unha rúa pequena. Opción B, a peza dunha embarcación. Ou C, un peixe mariño. Tempo. Moi ben, os dous din que é un peixe mariño. Vamos ver se é certo eso.
Efectivamente, é un peixe, igual que eses 10 puntos que suman os marcadores. Vamos ver a seguinte pregunta, que trata sobre as matemáticas. Pregunta: o seno dun ángulo de 390 grados coincide con A, o seno de 60 grados, B, o seno de 150 grados ou C, o coseno de 30 grados. Tempo. Bueno, están en discordancia. Vamos ver se algún ten a razón. Moi ben, subimos 10 puntiños a ese marcador. E vamos coa penúltima pregunta, que trata sobre as artes e o deporte. Vamos ver como andamos nese tema, porque a pregunta di: a figura do Santo dos Croques da Catedral de Santiago representa a... Opción A, o profeta Daniel; opción B, o apóstol Santiago; ou opción C, o mestre Mateo. Tempo. Bueno, opcións diferentes. Vamos ver se algún está no correcto. Moi ben, os ollos grandes, sumamos 10 puntiños máis. E vamos pola última pregunta. Por favor, guardamos silencio. Por favor. Necesitamos silencio para a última pregunta, vale? Gracias. A última pregunta trata sobre a xeografía e a historia. E a pregunta di: o primeiro tren que circulou pola península uniu en 1848 a cidade de Barcelona con... Opción A, Sabadell; opción B, Manresa; ou opción C, Mataró. Tempo. Bueno, os dous coinciden con que a resposta correcta é Mataró. Vamos ver se é certo. Efectivamente. Moi ben. Moi ben. Moi ben. O marcador quedou... Moi ben, o gañador desta edición é os ollos grandes. En segundo posto quedaría o Muralla Romana. Un forte aplauso para estes rapaces que o fixeron increíblemente ben, por favor. Estás moindo? Sí. Bueno, nestes momentos procederemos á entrega dos premios, así que, pois, nada, esperamos. Que espero. Bueno, vamos a agardar uns momentiños para a entrega de premios.
Mi tableta. Ay, Dios. Bueno, en primeiro lugar, quería dar a noraboa a todos os participantes, porque estar aquí non é sinxelo, todos fixéstelo increíblemente ben, así que vamos proceder coa entrega de premios. Recibiu un premio ao IES Leira Pulpeiro, por favor, subido ao escenario. Hasta ahí. Sí. Entrega o premio Dona María Xesús Adán López, vicedirectora do IES Muralla Romana. Forte aplauso. Espera aí, pa foto. En sexto lugar recibe o premio o IES Ángel Fole. Un aplauso, por favor, subido ao escenario. Quedadevos pola metade, máis menos. Quedadevos pola metade, máis menos, a nivel da pantalla. E entrega o premio don Eusebio Antonio Fraga Castro, xefe do Departamento de Administración e Xestión do IES Muralla Romana. Te queda una. No.
en quinto lugar, teríamos o IE San Xillao. La mitad. Entrega o premio de doña Margarita Soilán Carbia, xefa do Servicio Audiovisuais da Deputación de Lugo. En cuarto lugar, teríamos a Xoán Montes. Entrega o premio don Alberto Corujo Ferrería. Entrega o premio don Alberto Corujo Ferrería, director do IES Muralla Romana. En terceiro lugar, temos o Luquis Augusti. Que fará entrega o premio don Pablo Rivera Capón, deputado de Promoción Económica e Social da Deputación de Lugo.
E o segundo clasificado deste 12º concurso é o IES Muralla Romana. E fará a entrega do premio don Sagrario Sánchez Ramil, xefa territorial de Consellería de Cultura e Educación, FP e Universidades. En primeiro lugar, e como tal, o gañador do 12º concurso do Luques Intercentros, a Nosa Señora dos Ollos Grandes. Fará a entrega do premio don Javier Arias Foz, delegado da Xunta de Galicia en Lugo. Espera, pues... A pantalla. Sí, porque non vai. Bueno, noraboa a todos os participantes de aquí, porque aunque non gañarais, pois estar aquí xa é un gran premio para todos vós. Pois nada, moitas gracias por participar, por vernos todos os anos que estáis aí. Pois nada, moitas gracias e hasta o próximo ano. Ai... Oi. Vou ali. Sí, pero vamos a sacar después una foto de toda la organización. Perdón por meterme, que me está matando en una orella. No, digo que perdón por meterme aquí, pero que me está matando en una orella.
Levanto todo. Ay. Ay, Dios mío. Ahí está, ¿no? Sí. Ay, Dios mío. Vale. Ahora... No sé si quieres meter por ahí o... Sí. Tira de aquí. Ahí está. Gracias.